Parabéns pra vose nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Parabéns, Carmen! Ai, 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 ai. Quen cumple 100 anos aquí, campeona? Usted? Ai, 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 voulle deixar por aquí a tartiña. Mira o que lle organizaron aquí as veciñas. Gracias, gracias. Que? Colleu unha de sorpresa, ao millor? Sí, collín. Puxeron a toda guapa. Eso. 100 aniños, 100 aniños. Teño, mulleriña, teño. Cantas cousiñas leva vividas? Nada, moitas cousiñas e moito traballo. Traballiño sobre todo, non? No, mulleriña, bueno, traballar sin rumbo. E a familia que? Que está aquí para darlle unha sorpresa coas amigas? Logo, sí, todos sí. Estamos... Somos moi amiguillos todos, estamos aquí, todos somos moi amiguillos. Pero decíasme que hoxe valo celebrar dun xeito moi especial. Onde vas ir? Vamos levar a Luna. A Luna a bailar. Con quen vas ir? Aí, mira, teño o meu mozo aí. Ten o seu mozo ali, está esperando. Sí, está máis outro aquí. Ten dous. Sí. A falta de un teño dous, mira, el é máis o... E a mí non me poderá levar tamén? A ver se atopo un. Sí, tamén, sí, ben. Porque un dos seus non mo deixa, non? Ai, no, cousas desas non se pode regalar, miña villa. Fora bromas, moitísimas felicidades, que o disfrute moito ca familia, que mira que guapas están aí as Tres Marías. Espero que lle gustase a sorpresa e nós estamos moi felices de habela conocido e de poder disfrutar deste día tan especial con usted, vale? Gracias. ¡Felicidades! Pode considerarse a avoa de Galicia. Naceu en decembro de 1913, así que se botamos contas, Consolación ten 110 anos. Moi boas tardes, Consolación. Moi buenas. Contame un paxariño que usted necesita madrugar, que ás 8 da mañá xa está fora da cama porque non aguanta máis. Como é iso? Claro, no, eso ten razón. Sí, non? De unha cama, non. Encima de comer, sí que me acosta un pouco. Sí, verdade. Pero logo, antes de, pola mañán, curtame madrugar. Oi, Consolación, e vostede, pois como pasa os días? Nada, sentada aí nunha silla mirando pola ventana. Aquí na Hora Galega falábamos con Consolación Paz para pois darlle os parabéns nese 110 cumpleanos. Será a avoa de Galicia e hoxe, dende logo, temos que dar unha triste nova porque onte Consolación Paz deixounos os 111 anos. Como dicimos, a avoa de Galicia, que naceu no 1913, que viviu toda a súa vida en Cambre, xa nos contaba que lle encantaba sentarse e mirar pola fiestra, porque era unha persoa de moi bo humor, unha persoa moi tranquila que disfrutaba da vida, dende logo que sí. Hai xusto 15 días perdeu a unha das súas fillas con 85 anos e onte deixounos a todos. Así que, dende aquí, mandarlle o noso máis sentido pésame a toda a familia de Consolación e, por suposto, tamén adicarlle este programa, este Hora Galega de hoxe, mandarlle un bico ala onde este, unha aperta xigante de todo o equipo do Hora Galega. Con esta tristura...